Neste 23 de febreiro en que se celebra o nacemento de Rosalía de Castro cunha visita á súa casa de Padrón. Facémolo na compañía de Anxo Angueira, o presidente da Fundación Rosalía de Castro, e de Manuele de Felisa. O cantante está a piques de sacar un novo disco onde lle rende homenaxe á nosa escritora e poeta máis internacional cunha versión da súa célebre Alborada. A Fundación Rosalía de Castro celebramos o nacemento da nosa escritora nacional. Celebramos o nacemento dun emblema para Galicia. Rosalía represéntanos no mundo. É celebrar non só o noso pasado, que está aí, sino tamén celebrar o horizonte cara ao que camiñamos cos seus grandes principios. A ti que a fermosura vías na fala dos veciños e a matria empoderaches con verbas de aluminio. Pasa, Manuel, mira que casas tan bonitas temos aquí. Chamamos a Galicia a celebrar a Rosalía coa música da Alborada, que creo que para nós é a banda sonora deste día. Un poema moi simbólico, no que ela fixe un traballo experimental póndolle letra a unha composición musical, probablemente dun gaiteiro daqui del Estroe, que se chamaba Clemente Eiras, non? Eu recito moitas veces, encántame, arriba todas rapaciñas do lugar, que o sol e a aurora xa vos ven a despertar. Arriba, arriba toleirona mosedá, que atruxaremos, cantaremos, sualala. Arriba todas, arriba todas, rapaciñas do lugar. Arriba todas, que o sol e a aurora xa vos ven a despertar. Arriba todas, arriba, toleirona mocidá, que atruxaremos, cantaremos. Oh, ah, la, la. A oportunidade e o privilexio de poder estar aquí na Casa de Rosalía e contemplando a maravillosa partitura da canción a que facemos referencia, da Alborada de Rosalía. Pois é algo máxico poder telo aquí. Eu vos vou cantar un anaquiño dese cacho de Alborada que é fermoso. Branca aurora vai chegando e as portiñas vai chamando dos que dormen esperando teu fulgor. Cor de alba hermosa e estende nos vidriños cariñosa, donde o sol tamén suspende cando aló no mar se tende de fogaza viva, despois leve fuxitiva, triste vago resplandor. O disco tratai de titulalo Rosalía Leda e agora vai a quedar de Felisa a Rosalía. Creo que Rosalía é unha inspiración xa cultural para todos os galegos e as galegas, e depois musical, porque eu creo que nos seus versos hai unha melancolía, hai unha adición musical que préstase moito, non? Sobre todo para os que facemos música intimista, e que é unha fonte de ouro, non? Beber dos seus versos. Para agradecerche no teu día. Neste 189 aniversario, Rosalía, eu quería agasallar a toda Galicia coa miña versión da Alborada. Eu considero que a Alborada é a primeira experiencia que tiven de atoparme unha Rosalía poeta e tamén musical, non? No que ela trata de poñerlle texto a unha canción. Vai de noite, vai fuxindo, vente aurora, vente abrindo co teu rostro, que sorrindo a sombra espalha